Nalgunhas parcelas do Rosal xa se comezaron a recoller as primeiras uvas deste 2014 en Rías Baixas e prevese que de cara a finais da próxima semana se faga o mesmo no Salnés. A vendima centrará hoxe o noso programa de Orixe e Calidade. Comezamos. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fertimón recomenda Electis, un fuxicida cun modo de acción único. Electis entra polas ceras das follas e acios protexendo dos ataques do mildeu. Electis entra por onde os demais non poden. E Arius, o antioidio froito da innovación. Arius forma unha atmósfera de vapor reabsorbente protexendo as follas e acios de maneira persistente. Electis e Arius, a tecnoloxía e a innovación posta ao servizo do viticultor. Se o recomenda a Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Cobre Super Plus, o sulfato para o tratamento da viña despois da floración. Cobre Super Plus é o sulfato preventivo e curativo cunha eficacia demostrada a través do tempo. Cobre Super Plus, con magnesio, desenvolto especialmente en Galicia, leva moitos anos protexendo as nosas viñas. Cobre Super Plus, axeitado ás castas galegas. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Viticultores e adegueiros do Salnés miran cara ao ceo na conta atrás para a vendima. Queda pouco máis dunha semana e as uvas aínda non acadaron o nivel óptimo de maduración. O ideal sería que chegaran días de sol e temperaturas elevadas, pero parece que as previsións non apuntan cara aí. Os quebradeiros de cabeza que sufriron esta campaña os viticultores por mor de pragas como mildio e oidio parece que se van manter ata o momento mesmo de recoller os acios. A menos de 10 días pro inicio da vendima, as uvas precisan tempo seco e soleado para acabar de madurar e acadar o equilibrio de grao e acidez, unhas condicións meteorolóxicas que parece que non se van a dar. A ver, o óptimo, que veña sol e norte, porque a auga xa ten o suficiente o suelo para ir degradando a acidez, sobre todo málico, e agora pois, que quere que veña norte para que seque a uva e que non empece a tratar a entrar a botritis e que suba o grado, é o fundamental. A chuvia dilúe azucres e gradación dos froitos, co que de rexistrárense precipitacións antes da colleita, o prensado das uvas dará máis mosto, pero de peor calidade. O que fai é que dilúa, se tes pois 12 grados e medio e chove, pois vas a baixar a 12, a acidez tamén a dilúe, pero sobre todo son os azúcares o que máis afecta, e con lo cual estás obtendo máis mosto, pero de inferior calidad, porque a uva hincha moito e ao estar diluído, pois o mosto é un pouco de inferior calidad. Como a meirande parte dos adegueiros do Salnés, Sonia Costa calcula comezar a vendima das 6 hectáreas de terreo que posúen do 20 de setembro en diante. Todo dependerá do estado da uva e das previsións meteorolóxicas. O fundamental que a acidez e os azúcares, que son os que deciden fundamentalmente o que é o comenzo da vendimia,
pois están un pouco parellos, máis ou menos fixemos unha media, andamos sobre os 12 grados e medio de azúcares, pero a acidez ainda está en torno a 13, entonces, bueno, intentamos que a acidez baixe a 9 ou así, e o grado pois suba a 13 e que teñamos prácticamente toda a cosecha en 13, 13 medio xa sería o ideal, pero bueno, con 13 xa tamén nos conformamos. A colleita pasada foi de 13 grados de alcohol e sobre 8,5, 9 de acidez. Agardan, como en toda a denominación, unha reducción na colleita, pero non por perdas de mildiu. Nós baraxamos que haxa menos, pero menos porque se naceu menos e cando fixemos a poda en verde se cortou. Mildium si atacou, pero atacou un pouco máis a folla e a racimo non atacou moito. A ver, hubo, pero non foi o máis preocupante, polo menos nos nosos casos. Unha previsión á baixa que reiteran dende o Consello Regulador. Este ano recolleranse por debaixo dos 25 millóns de kilos de uva. Yo más bien me inclino a los 22, 23, porque ha habido alguna pérdida por el mildio en el mes de julio-agosto y ahora depende del cielo, de cómo se porten las nubes, para que podamos hacer una vendimia tranquila y para que no tengamos pérdidas por otro tipo de pestes, ¿no? A vendima é unha das épocas cruciais non só para a calidade posterior dos viños, senón a nivel socioeconómico, xa que nesta tempada son milleiros os contratos de xornaleiros que se asinan para participar na colleita. Este ano estímanse en 5.000. Quiero recordarles que el sector enológico en Rías Baixas está facturando, yo estimo que entre 120 y 150 millones de euros al año, con una creación de trabajo fijo, con más o menos porcentaje de ocupación, pero fijo, de unas 7.000 personas, más un número muy importante de gente que va a trabajar en estos días de vendimia, que podemos estimar en 5.000 personas, con un número de horas bueno, que dependen de la cosecha y del estado de la cosecha por la velocidad en que se puede vendimiar, pero que no es nada desdeñable para los tiempos que corren. No actual estado vexetativo da vide e dadas as condicións climatolóxicas, é recomendable tratar o mildeu cun fungicida penetrante e de contacto. Tamén protexer contra o idio cun fungicida sistémico e estar atentos a posibles ataques de mosquito verde e polilla do acio. Ademais, no momento do peche do acio, debemos protexelo contra a botrite cun fungicida específico. É un consello de Singenta. Máis información na nosa web. Cos traballos de vendima ás portas, as adegas apuran as labores para acondicionar as súas instalacións de cara á recepción da uva, como por exemplo Martín Kodax. Este será un dos temas que nos ocupe a continuación e tamén as propostas que nos fan dende a Rota do Viño Rías Baixas para a vendima. Martín Kodax, últimos preparativos para a campaña da vendima. As previsións da adega sitúan o arranque a semana do 22 de setembro. Ata entón, o tempo que queda será clave para definir a calidade da uva. Faltan 10-15 días e non sabemos a uva como vai reaccionar, e agora está madurando e pode ser que algunha enfermedade ataque, que esas previsións que realmente que sea un pouco menos, pero vamos, temos esperanza hasta o final de que entre toda en perfecto estado sanitario. Coa vendima, a denominación de orixe pechará unha campaña complicada. Despois dunha primavera normal en canto a precipitacións e temperaturas, o tempo e o exceso de chuvias do verán provocaron un retraso na maduración. De momento é cedo, non sabemos todavía, pero si é certo que as previsións son menores do ano anterior. Estamos falando dunha vendima normal, a do ano pasado de 30-34 millóns. Este ano as previsións do Consello son 25 millóns. Coa mirada posta na entrada da uva en adega, Martín Kodax está a rematar o acondicionamento das súas instalacións. Unha das últimas actuacións foi a pavimentación dunha explanada anexa ao edificio principal, financiada pola Deputación. Para nós é unha obra, que diría, básica, porque aquí é onde recibimos todos os kilos de uva que se entran na bodega. Pois o que estamos facendo aquí é mellorar, como digo, o que é a infraestructura operativa de vendimia. Na súa visita a adega, Louzán anunciou tamén a construción dunha senda peonil entre Vilariño e as instalacións da cooperativa e a mellorar dos seus accesos dende a estrada da Vía Rápida. Ademais, a Deputación aprobará 600.000 euros para axudas a cooperativas gandeiras e de horta. Fertimón, en colaboración con Feromón, unha empresa pioneira no desenvolvemento de produtos de síntese natural, presentan a última innovación para o control da iesca na viña, Fertimón YesClip, para utilizar en mestura dos tratamentos convencionais para a prevención, cura e erradicación do fungo da iesca.
Se a iesca é un problema, soluciona-o con Fertimón Yes-Clip. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Repasamos agora outras novas destacadas na sección das breves. A Asociación de Sumilleres Gallaecia distinguiu este ano a 105 viños galegos dentre os máis de medio milleiro de elaboracións catadas nas 5 denominacións de orixe galegas. Os expertos que conformaron o xurado do concurso premiaron 71 brancos e 34 tintos. A denominación de orixe en Rías Baixas foi a que acaparou o maior número de distincións no apartado de brancos, 32, aínda que non logrou ningún premio en tintos. Neste caso, a DO galega máis recoñecida foi Ribeira Sacra, con 18 elaboracións tintas premiadas. O domingo 28 de setembro, Barcelona collerá a segunda edición do Wine and Culinary International Forum. O salón bianual celebrarase no Majestic Hotel e está dirixido a público profesional. Baixo o lema Creatividade e Mercado, sumilleres, cociñeiros e xornalistas especializados debaterán sobre as interaccións de viño e cociña e estudarán modelos de éxito nalgúns dos mercados internacionais de viño máis importantes a través de show cookings e conferencias. Máis nada por hoxe. A próxima semana volveremos para comprobar como foi avanzando a maduración das uvas e o inminente inicio da vendima. Grazas unha vez máis por ternos acompañado. Deica o xoves. Dinalizar é divino. Dinalizar é protexer a viña do idio con Dinali, dunha forma consistente, completa, robusta e adaptable. Dinali é un antioidio único, preventivo e curativo para a protección de follas e acios cunha gran resistencia ao lavado. Dinali ten unha formulación baseada nun produto natural e biodegradable que non presenta clasificación toxicolóxica e é moi seguro para o operario e o medio ambiente. Dinali é divino. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Fertimón, en colaboración con IQV, o fabricante máis importante de funxicidas en base a cobre, pon a súa disposición Cupertine Super. Cupertine Super para o control do mildeu na viña. Curte o racimo facendo unha barreira física que evita a entrada da podredume. Cupertine Super, o sulfato de cobre que non se lava. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira.